Bueno, pois, bos días a todos e a todas. Dous intentos que tivemos foron dous intentos en vano, posto que o que aquí se acordaba, despois os socialistas de Madrid votábano abaixo, e, polo tanto, a única oportunidade que temos 5 anos despois de intentalo a través dese decreto é presentar o que é esta proposición de lei, que volvo a repetir, o que intenta é ni máis ni menos reconocer os núcleos tradicionales, é dicir, a cultura e a historia de Galicia, que foi respetuosa ca súa costa, co medio no que vive, que non foron culpables de que a lei de costas non reconozca estes asentamentos típicos galegos, que fixeron as cousas como debían facelas e que hoxendía pódense ver desposeídos vía expropiación do que son os seus bens. Polo tanto, iso é o que intentamos ni máis ni menos con esta iniciativa, que esas injusticias podan quedar tapadas e olvidadas no que son eses núcleos de costa, como antes decía, de Marín, a Illa, Ribeira, Moaña e outros que están a sufrir. E tamén, polo tanto, foi un congreso máis de ausencias que de presencias. E claro, ao final a nos dá a impresión de que cando un non ten cousas determinadas claras, pois se perde o tempo debatindo o que xa debía estar debatido fai moito tempo. O Partido Popular, o grupo parlamentario, ten definido o modelo identitario de Galicia, o que somos fai moito tempo. Non perdemos xa o tempo en debatilo porque sabemos o que somos e o que queremos. E, polo tanto, ese tempo ben se podía haber dedicado a falar dos temas que preocupan, que ao final alguén se acorda, home, pero se non vamos a falar da crisis, metémolo nun anexo e nun anexo vai. E iso creo que é o máis significativo do que foi un congreso, de intentar respaldar, o que parece que non ten o respaldo interno. A nos sonanos un pouco como esos directivos dos clubs de fútbol que respaldan ao entrenador cando quen o cuestiona é a afición, verdad? E cando un ten que ser respaldado tantas veces é que efectivamente o que ten cuestionado é ni máis ni menos a súa posición. Pero eu non sei se hai algún tipo de carné ou de algo que impida, verdad, que a determinadas persoas se lle poda tratar como ao resto dos humanos. E, polo tanto, cando hai unha actuación política baixo sospeita e cando creemos que os fondos públicos foron mal utilizados e cando creemos que pode haber unha organizacións que se crearon ni máis ni menos para captar fondos públicos e emplealos en beneficio de un partido político ou dunha actuación política, eu creo que o mínimo que se debe facer é investigar. E despois, verdad, o resto das cuestións eu creo que xa a xente non se cree. Eu cando escoito de esos contubernios falangistas e digo, coño, pois eu non conozco a ningún. Non sei se vostedes conocen a moitos. Entonces, cando se fala do pasado, xente que nacemos a finales xa do século XX e nos falan os primeiros anos do século XX, a nos, en realidad, nos dá a risa, non? Son disculpas de mal pagador. Este partido é un partido que respeta absolutamente a todo o mundo, as súas creencias, e lle podo asegurar que se os socialistas están cuestionados non é polas súas creencias, senón polas súas actuacións. E, polo tanto, nós seguiremos adiante investigando esas actuacións.